Bos días, benvidos ao Consello da Cultura Galega para celebrar esta xornada sobre arqueoloxía dentro do conxunto de xornadas de arqueoloxía galega debate, reflexións dende os espellos. Ten a palabra unha das coordinadoras do evento, Rebeca Blanco Rotea. Gracias, Francisco. Bos días a todas e a todos. Moitas grazas por vir como público e moitas grazas aos que ides participar nas xornadas. Estas son unhas xornadas que levan bastante tempo xestándose, a verdade é que creo que xa vai para 2 anos, que levábamos querendo facer dende a sección de Patrimonio e Bens Culturais a raíz, sobre todo, de varias reflexións que surdiron durante o SOPA 2014 sobre a problemática e os retos aos que se enfronta a arqueoloxía galega nos últimos anos. No ano 2011, Jaime Almansa publicou e editou un libro titulado El futuro da arqueoloxía en España, no que a súa presentación foi precisamente aquí en Santiago e no que se debateron sobre estas cuestións, sobre cal son os retos da arqueoloxía, os problemas aos que nos enfrontamos como actividade arqueolóxica, tanto dende o punto de vista da actividade profesional, como docente, de investigación, etc. Surdiron moitas cousas naquela presentación, pero a verdade é que se plantearon moi poucas solucións. E un pouco estas xornadas nacen con este espírito, con un espírito no que discutamos de forma crítica e constructiva sobre os nosos problemas como colectivo e tamén intentemos chegar a acordos e o fagamos de xeito tamén colectivo. Estes días, como sabedes, moitos de vos surdiu un problema nunha das actividades en Costa dos Castros, creo que se chama o proxecto, precisamente no que se suspendeu un campo de traballo pola confrontación entre os promotores dese proxecto e outros colectivos da arqueoloxía. Creo que é o momento de que nos sentemos, falemos, debatamos e vexamos cara a onde queremos ir. As xornadas se complementan cunha enquisa que está colgada na rede, está colgada na web do Consello da Cultura Galega, na que iremos recollendo a vosa opinión, o voso parecer sobre precisamente esta situación de aquí ao mes de setembro, con idea de, a partir dese momento, recoller os datos, analizalos, facer seminarios tamén nos que traballemos con eles e despois os poñamos a disposición pública. É dicir, estas xornadas se entenden como un comezo, como un momento de reflexión no que comecemos a traballar de forma conxunta. Quero agradecer nese sentido ao Consello da Cultura Galega a oportunidade que nos dá de facer as xornadas e tamén o soporte para elaborar esta enquisa e o que veña despois. Nada máis, agradecervos novamente a vosa presencia, esperemos que sexan productivas e fructíferas e que saíamos de aquí sen matarnos entre nós e non todo o contrario. Moi ben, moitas grazas. Prezadas amigas e amigos, Ramón Piñeiro, cando establecía as 3 etapas nas que se debía desenvolver a recuperación da nosa identidade como pobo, falaba dunha primeira relativa á recuperación da nosa fala a través da literatura, unha segunda da recuperación da nosa historia e unha definitiva e última para a recuperación da nosa economía, dos nosos recursos. A primeira fora posta en práctica cos grandes nomes do rexurdimento no século XIX, con Rosalía, Pondal e Curros, mentras que a segunda fora Murguía quen a comenzara co seu magno proxecto sobre a historia de Galicia. E a terceira, estamos a falar dos anos da posguerra, había que poñela en práctica nese momento. E unha das actividades que se xerou foi a creación de revista de Economía de Galicia. Na recuperación do noso pasado, historiadores como Murguía e Viceto, bastante máis o primeiro que o segundo, a partir do estudo, interpretación e preservación dos nosos arquivos, ofrecéronlle aos galegos unha primeira ollada culta sobre os avatares da nosa historia. Pero a historia dos povos non só se reconstrúe coa documentación escrita, xa que outros datos extraídos agora dos vestixios que deixaron as culturas prehistóricas poden ser
tanto o máis importante. O seu descubrimento e posta en valor ocorreu en Galicia fundamentalmente cos homes do Seminario de Estudos Galegos e da xeración Nós, que tentaron achegar ao estudo do noso pasado máis remoto os métodos que se estaban a aplicar con máis éxito no mundo occidental. De algún xeito, os que aquí vos congregades sodes herdeiros de nomes como Cuevillas, Sobrino ou Bouza, que con máis ilusións que recursos souberon poñer en marcha a investigación arqueolóxica de Galicia. Foron contemporáneos das Irmandades da Fala, das que neste ano celebramos o centenario da súa fundación, e que tentaban poñer en marcha dun xeito definitivo ese primeiro chanzo de rexeneración cultural de Galicia que definía Piñeiro. Pero, ao seu lado, ou mesmo sendo integrantes dese movimento de rexeneración do noso idioma, traballaron outros homes que estaban a sentar as bases do coñecemento da nosa cultura máis antiga. Coido que nesta xornada onde ides reflexionar sobre os vosos problemas internos como colectivo e, sobre todo, sobre o voso futuro, non estaría de máis uns pequenos apuntamentos da vosa particular historia, da que certamente sodes debedores e da que, con seguridade, podedes extraer azos e ideas fecundas para o voso porvir. Con estas pequenas ideas e reflexións, dou por inaugurada esta xornada. Benvidos ao Consello da Cultura Galega e bo traballo. No necesito. Empezamos. Quería presentarte. Bueno, bos días. A primeira mesa das xornadas esta coa que comenzamos agora, titulada Os profesionais da arqueoloxía ante os desafíos do século XXI. Antes de nada, queríamos agradecer a institución que nos dá cobiso, porque, como ben comentou Rebeca antes, a idea de facer estas xornadas xurdeu fai casi 2 anos. De feito, originariamente, máis que unhas xornadas, o que queríamos era atopar un punto de encontro donde os diferentes ámbitos profesionais da arqueoloxía tivéramos a posibilidade de falar. Particularmente penso que falta moito diálogo e que é necesario para compartir unha mínima visión
e creo que é posible compartir unha visión mínima que nos permita avanzar como colectivo. Entón, bueno, agradecer á institución que nos permita comenzar con estas xornadas. Paso a presentar a primeira mesa que a que modero eu. Na mesa están tres arqueólogos profesionales de experiencia dilatada no tempo, máis ou menos, pero todos ampla. O currículum tédelo nas follas e aí o podedes consultar, entón non vou a presentar máis que os nomes para avanzar, porque a idea facer unha presentación mínima pola nosa parte sobre como vemos o ámbito da arqueoloxía profesional para animar un debate. Co intento de apuntar cales son as liñas de forza que preocupan e que ocupan a este colectivo. Entón, a miña dereita está Israel Picón Platas, que nos vai a falar sobre o punto de vista, digamos, unha visión xeral de como a Asociación de Empresarios de Arqueoloxía ve a situación da arqueoloxía profesional. E a miña esquerda está Nieves Amado Rolán e Santiago Vázquez Collazo, que nos darán unha visión máis personal desde a súa práctica cotidiana. Eu, para presentar e centrar un pouco o tema, tentarei facer unha foto moi rápida, pero, por tanto, moi xeral, de en que punto se atopa neste momento a arqueoloxía profesional. E así, por comenzar, dende un punto, direi que a arqueoloxía profesional despegouse do ámbito académico ao calor do ladrillo e da construción das grandes infraestructuras do Estado. Crecimos e medramos como colectivo profesional nese contexto. Cando chegou a crisis do 2008, caímos como caeu o sector do ladrillo, pero caímos tamén como sector do ámbito cultural, caímos tamén como caeu a cultura. Entón, inda que non temos estudios que nos digan exactamente cantos empleos se perderon, cantas empresas desapareceron, un estudio que hai feito sobre as empresas no ano 2014 de Baparga nos comenta que en relación ao que son as empresas de arqueoloxía perdeuse no ano 2014, entre 2009 e 2014, tiñase perdido un 60% de empregos, tiñan desaparecido un 40 e pico % de empresas de arqueoloxía. O pouco emprego que se mantén nestes momentos trata de reconducirse da actividade vinculada á arqueoloxía urbana e á arqueoloxía ao carón das infraestructuras, pois trata de reconvertirse, eu penso que atendendo a dous ámbitos fundamentales. Por un lado, as actividades, abordando actividades que van máis alá das tarefas tradicionais desenvolvidas polos arqueólogos, como poden ser diseño de rotas, diseño de centros de información arqueolóxica ou de interpretación, diseño de apps, contidos multimedia para a educación patrimonial, virtualizacións do patrimonio, todos ámbitos que van moito máis alá do clásico da nosa profesión.
Outra das vías de búsqueda de actividade é a arqueoloxía, o que eu chamaría arqueoloxía de proximidade. Aquela arqueoloxía que se fai moi en relación coas comunidades locais. Finalmente, outro ámbito no que parece dirixirse a actividade máis tradicional é a excavación, ou sea, as actividades tradicionais dos arqueólogos de excavación, documentación, etcétera, etcétera, parecen dirixirse a obxectivos distintos aos tradicionais. Si ben antes as excavacións, documentación, etcétera, etcétera, estaban ben selladas ou ben a conservación ou ben a investigación, neste momento, o fundamental ámbito de actividade é o turismo. Os obxectivos da excavación non son un problema de investigación ou de conservación dun xacemento, senón convertir o xacemento nun atractivo turístico. Entón, eu penso que, así, a grandes rasgos, estas son as 3 vías de actividade que neste momento parece que son as que nos ocupan nos períodos que non estamos no paro, porque, aínda que medramos como colectivo profesional, sempre fomos un sector precario e nestes momentos coa crisis moito máis. O que me gustaría que discutéramos aquí os meus compañeiros e todos nós é como vemos o actual espazo profesional, que papel ten a arqueoloxía nestas novas actividades, ou sea, en que se diferencia unha APP de temática arqueolóxica na que traballa un arqueólogo de outra na que non traballa un arqueólogo, ou unha virtualización ou cosas destes tipos, que competencias e destrezas serían necesarias para abordar estes novos desafíos e onde podemos obter esas competencias, que plans ten a Administración Xeral de Cultura, que foi un tema que non tratei, pero que tamén é moi importante a hora de plantear o panorama xenérico, porque penso que a nosa Administración de Patrimonio neste momento non ten xa non un plan xeral, viña comentando con Santi mentras viñamos cara aquí, e que parece que non ten nin obxectivos. Entón, isto tamén penso que é un tema a debatir, que papel temos nós como colectivo a hora de demandar ou de propoñer a nosa administración un plan de acción sobre patrimonio e, discutir en xeral as tarefas colectivas da arqueoloxía. Que facemos e que teríamos que facer como colectivo para mudar o actual contexto no que estamos a traballar. Sin máis, que non quero estenderme, pasolle a palabra por seguir un orden, por exemplo, a Sante, imos así. Da igual, creo que empeza, da igual. Da igual, bueno. Sí. A mí tamén igual. Bueno, por seguir o orden do programa, máis que nada. Sí. Bueno, gracias, Matilde. Grazas en nome da Asociación de Arqueólogos de Galicia por convidarnos a estas charlas, a estas reflexións. E, por suposto, gracias no meu nome personal, como Israel, como arqueólogo, como persona que lle preocupan estes temas. Bueno, pois vou a falar en nome da asociación e intentaremos ser o máis constructivos posibles. Ben, como ven... Achego máis? Sí, así mellor? Sí. Bueno, como ben dixo Matilde na introducción,
pois a arqueoloxía na última década do século XX, inicios do XXI, avanzou cuantitativamente, diríamos, desligouse un pouco do que era o ámbito académico, ou un pouco moito, incluso poderíamos decir que se democratizou, non? Xurden empresas, SLs, pequenos autónomos, asalariados, aumentan as matrículas nas universidades. Eu vivín ese proceso, falábamos en primeiro, en segundo de carreira, ti que queres ser? Pois eu matriculei-me en Historia para ser arqueólogo. Seguramente nos anos 60, 70 isto non pasaba. As universidades se beneficiaron desto. Evidentemente, había que pagar unhas matrículas que nós non pagábamos, pagaban nosos pais e que non eran nada baratas, por certo. Convócanse plazas para funcionarios arqueólogos a nivel máis local, na Xunta de Galicia. O sea, que vemos que foi un momento no que aquel boom pois nos beneficiamos todos. Cando digo todos, decimos todos. Un exemplo que queríamos poñer daquele exemplo, cando me invitou Rebeca, que foi a persoa que se puso en contacto comigo primeira vez, pois estaba lendo precisamente un capa por un tema que me interesaba a min do meu traballo de estudio sobre a comarca Odeza, porque, bueno, a miña familia de ali e lle teño un cariño especial a aquela zona, e lín o seguinte, que vos quero ler. Hasta la fecha han trabajado en el proyecto 60 personas. 60 personas se refiere a persoas arqueólogos que, pois, foi un salto, como decía, moi importante. Aquela obra, concretamente, fíxose no 2001, estaba relacionada como digo eu, coa pouco utilizada e posiblemente pois insensata autopista que une Santiago con Dozón Ourense, non hai máis que ver a xente que utiliza e todo o que se destruiu no medio. E aí participaron, pois, como decía, todo o mundo participou, o Laboratorio de Arqueoloxía, o CSIC, Xunta de Galicia, e estaban en UTE con xente como ACS, FCC, SACIR, etc. Pero xeraban moitísimo traballo. Previamente a estes traballos tamén participou outra empresa de arqueoloxía, neste caso era Ambiotec. Podíamos poñer máis exemplos, puxen este porque estaba lendo ese día esa revista, como vos dixen, o Corredor do Morrazo, onde participamos moitísima xente dos que estamos aquí sentados, etc. Ben, que é a EGA? Pois a EGA é unha asociación de empresas galegas de arqueoloxía. Este é o nome oficial. Fundouse agora fai 10 anos. Pois naceu tamén un pouco de outras asociacións que non chegaron a calar, que se intentaron facer e demais. E actualmente abrangue pois a aproximadamente entre uns 12, 15 SLs e outros 10, 12 autónomos. Nos momentos de maior confluencia chegamos a ser case uns 25 empresas e autónomos, pois non vos podría decir, pero o mellor sabe mellor Santi, o mellor tamén uns 20, 25. Lamentablemente, as empresas desaparecen, a xente ten que emigrar, ten que buscar outros postos de traballo e, bueno, así é como está o tema. Os obxectivos iniciais polos que se fundou a EGA, bueno, pois eu resumín en 3. O mellor teño aquí compañeiro da asociación e o ve de outro xeito, pero eu penso que o fundamental era, primeiro, para establecer uns mínimos na calidade do traballo. Unha das primeiras actuacións que fixo a EGA foi presentarlle un documento á Dirección Xeral de Patrimonio onde creíamos que debíamos de consensuar con eles unha serie de criterios, como traballar en cousas que non están a veces moi especificadas. Sempre en prol de mellorar a profesión e de falar. Ata a data non se nos tivo en conta estas consideracións. Parece ser que agora o novo xefe de servizo di que quere manter unha reunión e que a estudiaríamos, que a falaríamos, o galla sexa así. Xa vos digo, dende fai 6, 7 anos
está aí o documento, nunca lle prestaron atención. Outro dos puntos fundamentais sería o de exercer un control cara á administración. Eso pon os estatutos da asociación. Sobre a administración, evidentemente, con competencias en materia de patrimonio. E, por último, tiñamos claro que había que regular as relacións laborais. As relacións laborais do sector, se esta era unha profesión onde moitas familias vivían delo, pois estaba todo sin facer. Froito deste esforzo común entre a EGA e, por suposto, a Asamblea de Traballadores e a través do sindicato que representa, que é a CIGA, chegamos ao primeiro acordo no ano marzo de 2009, me parece. Se acadou o primeiro convenio colectivo do sector. Fomos os segundos da Península Ibérica, despois de Cataluña. Agora, fai un ano, aproximadamente, se acaba de asinar o segundo convenio. Nun momento que hai que recordar de grave crise, a pesar do que digan os políticos, ainda onte decían que non, na tele, onde os convenios tenden a desaparecer. Nos entendíamos que era o momento do que tiña que estar o convenio, non o contrario, como pensan moitos. Digo isto porque tamén, cando me convidou Rebeca a esta charla, escoitei na radio precisamente as declaracións de un señor que se chama Juan Rosell, presidente da COE, que decía o seguinte: el trabajo fijo y seguro es una concepción del siglo XIX. En el futuro habrá que ganarse todos los días el trabajo. A nós, como tamén nos acusan de ser a patronal desde algún punto, pois quero deixar claro que estamos totalmente en contra destas opinións. Por que queríamos ter un convenio? Pois porque entendíamos que había que ter unha estabilidade laboral cara aos compañeiros e compañeiras e para intentar frear a competencia desleal. Creíamos que xa se acabaran os tempos de traballar polo Estatuto dos Traballadores, aproveitarse de bolseiros para facer competencia desleal contra as empresas, moitas veces desde a academia, contratar a profesionais, pois, como me comentaba un día un amigo, a través do convenio colectivo de artistas, etcétera, etcétera. Isto era todo un disparate, un disparate. No libro que citou ao inicio tamén Rebeca, de Almansa, recollo aquí un texto que redactou Ricardo Frigori, que me gusta moito e un pouco resume o sentir da EGA, ¿no? Leo literalmente. Se trata de trabajo y los trabajos se pueden comparar, manzanas con manzanas, peras con peras. Si no se me permite este parangón, entonces que la arqueología sea un pasatiempo, que sea un hobby, que sea el pasatiempo de algún ricachón, como por otra parte casi siempre ha sido, y no una carrera universitaria con títulos académicos o un trabajo con profesionales dados de alta como autónomos o contratados. Tal vez sea este el futuro de la arqueología, una vuelta al pasado, desprofesionalización de la arqueología, mecenazgo de privados, investigaciones personales. Creo que resume bastante ben o sentir deste colectivo que estou hoxe aquí representando. Ben, os retos da arqueoloxía do século XXI, desde o noso punto de vista, nós non pretendemos amasar un panorama apocalíptico, ou polo menos eu. Hai compañeiros dentro da asociación, discrepamos moitísimo, cada un ten a súa opinión, só faltaría, que o ven moito máis negro que a min. Eu non o vexo tan negro, non o vexo tan apocalíptico como vos decía, pero sí temos que denunciar claramente casas reais que nos levan a este estado de degradación do sector e tamén hai que poñer en riba da mesa ideas para intentar mellorar, por suposto. Entendemos que o primeiro que temos que o futuro empeza por ser un colectivo unido. Entendemos que sobran demasiados bandos nesta profesión, lamentablemente. Foros que está cheo de soflamas incendiarias que penso que pouco aportan. Blogs de columnistas, casi quinta columnistas,
que saben, opinan de todo, parecen tertulianos, moitos arqueólogos, outros non son arqueólogos, pero opinan constantemente de todo. E creo que falta un pouco de conciencia de grupo e sobre todo autocrítica de todos os sectores, de academia, incipit, autónomos, empresas, etc. E tamén do mundo dos traballadores e, por suposto, da administración, que é un tema que tratarei agora. Ben, a arqueoloxía ten que inserir, iso desde logo, a sociedade. Sí, vou agilizando. Entón, a información arqueolóxica ten que ser de fácil acceso, cousa que actualmente non o é. Hai que traballar no coñecemento, na preservación e divulgación do patrimonio e deberíamos de sacarnos o San Benito de que somos uns Indiana Jones, sobre todo porque a sociedade así nos sigue vendo e algúns queren incidir por esa línea. Eu penso que é errada. Ben, sobre a academia, que me están aquí metendo un pouco de apuro, sobre a academia decir que haiga apoiou e colaborou públicamente o máster que se desenrola aquí na Universidade de Santiago e creemos que deberíase de acadar o grao de arqueoloxía en calquera das universidades de Galicia. Actualmente non o hai 3 no Estado, como ben sabedes, e estamos en contacto con eles para poder dar algunha asignatura no máster, porque entendemos que hai que explicarlle aos futuros arqueólogos en que consiste a nosa profesión. Non é só escavar xacementos enlleiros en campañas de verán e pasalo todo moi ben. Non, hai que traballar coa administración, con promotores que non teñen moitos escrúpulos moitas veces e vemos que un máster con demasiada teoría e pouca práctica a ese nivel. Sobre as PEMES, varias empresas, varios autónomos foron expulsados desta asociación polas súas malas artes, polas súas malas praxes e temos claro que teñen que quedar atrás os tempos de queixarse no bar e empezar a empregar os xulgados, Inspección de Traballo, Facenda, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, para algo están, non? Sobre a Administración Xeral, como vemos desde a asociación, vemos que se siguen cometendo actuacións neglixentes, a veces caciquís, e nos preocupa moito, non? Concretamente, sobre a nova Lei de Patrimonio, aprobada a Lei 5/16, o 1 de xullo de 2015 presentou esta asociación máis de 33 achegas sobre o borrador da lei. Leo vos 2 ou 3 fundamentais. Por exemplo, que se suprimen determinados órganos consultivos e asesores, como a Comisión Técnica de Arqueoloxía, Etnografía e Museos. A nós nos parece un disparate. Mantéñense outros injustificadamente, como a Comisión Mixta da Xunta de Galicia e Iglesia Católica. Entendemos que deste xeito se favorecen os credos religiosos frente a outros, etcétera, etcétera. É unha lei moi problemática, ten cousas que entendemos positivas, pero non nos fixeron caso en ningunha das achegas. Falamos con todos os partidos parlamentarios, con todos non. Co partido que está ao goberno non nos quiso recibir en ningunha das veces, os partidos da oposición sí, uns máis que os outros. Presentaron varias achegas nas emendas á totalidade e todas foran rexeitadas, todas. Durante a redacción, como vos decía, desta lei, non nos tiveron en conta e o que sí temos é o compromiso do xefe de servicio actual, Roberto Pena, que creo que vai asistir mañán, a que sí nos van a ter en conta para a redacción do novo decreto. Eu confío na súa palabra. Outro caso que nos preocupou moito, a Lei 8/13 de Estradas de Galicia. Nela exactamente se lee o seguinte: os estudos e proxectos deben ser redactados baixo a dirección ou inspección e supervisión de órgano competente da Administración promotora de actuación e serán suscritos por profesional técnico competente. En resumidas contas, a opinión do arqueólogo estará supeditada á decisión do xefe de obra. Entregamos un escrito á Xunta de Galicia, nunca tivemos resposta.
Bueno, podríamos seguir con un montón de leyes que lle mandamos a Xunta de Galicia e problemas, pero non fan moito caso. Solo un minuto. Sobre o tema do arqueoloxía e do turismo, efectivamente estamos de acordo, parece que se está perdendo a base fundamental da nosa profesión, que é a investigación, e todo o move agora o turismo, como antes a construcción, agora é o turismo. Exemplos temos moitísimos. Por exemplo, a Axencia de Turismo da Xunta de Galicia quitou a licitación da obra do Castelo de Pambre, turismo. A Diputación de Pontevedra, todas as obras que está a facer, que mañá tamén vai haber o arqueólogo da Diputación, veñen a través de Turismo Rías Baixas, o sea, unha clara declaración de intencións. Nos entendemos que non é un mero recurso turístico, no que se banaliza o seu contenido e é máis unha actividade científica. Como di un compañeiro da asociación, que me deu permiso de dicilo, facer nos xacementos non é un dereito do ser humano. Esta frase é de Andrés Bonilla, non é miña. Ben, sobre o tema da arqueoloxía pública, que me queda só un minuto, non podemos esquecelo, nin obvialo, por suposto. Desde a EGA teñen o noso apoio, todos participamos de arqueoloxía pública e social. A nosa empresa Citania ten un montón de exemplos, podelo ver no noso Facebook para ir resumindo moi rapidamente. Pero sí temos claro que hai que ter hai que falar e hai que ter unhas bases, non vale todo. Baixo ao amparo da arqueoloxía pública non vale todo. Sobre elo, sobre tamén dentro desta arqueoloxía pública e o mal uso do voluntariado, decir que unha consulta vinculante que lle fixemos á plataforma do voluntariado de España, eles nos reconocen que sí están denotando malos usos e malas prácticas. Onde hai diñeiros están aproveitando as boas intencións das xentes. A postura da EGA, pois neste caso é claro, non? Parece que sempre adquire visibilidade en tempos de crise. A administración, ademais, vai moi ben, non? Aforra moito diñeiro neste sentido. A xefa de Servicio de Inspección de Traballo, Ana Pousa, está colgado na página de EGA, tamén opinou o que pensa sobre esta situación e, últimamente, tamén recibimos a mesma postura, digamos, ou o mesmo apoio do catedrático de Prehistoria da Universidade de Santiago de Compostela e outros profesores. Xa para rematar, se me permitides un minuto máis, e, ademais, fixo Rebeca mención ao inicio e é un tema candente, ten que ver con Costa dos Castros. Eu non tiña a intención de falar deste caso concreto, porque entendo que é un caso concreto, pero dende a asociación me din que sí, que deberíamos de abordalo, porque se sinten que somos como culpables de que non se poida levar a cabo parte do traballo, porque eu entendín mal, ou é simplemente parte do traballo, o traballo que se sustitúe ou que non se realiza, mellor dito, é unha empresa británica que non vai poder traer alumnos previo pago para conseguir unha formación, eles, entendo eu, entonces non entendo onde está o problema, que unha empresa non poida facer un negocio, unha empresa non vexo eu a problemática. O apoio a Costa dos Castros, sobre todo o apoio ao arqueólogo director, que seguro que fan un traballo brillante, e con el teño falado e ten moi claro hasta onde se pode usar ou non usar o voluntariado. E, bueno, pouquiño máis. Simplemente unha pequena reflexión final. Lin un artigo de un compañeiro que decía que a arqueoloxía social é a única que se pode facer se atendemos os códigos éticos. Bueno, a min estas afirmacións do que é ético ou que non é ético, que só é a ética ese tipo de arqueoloxía, me parece cando menos temerario. O mesmo autor, noutro artigo, decía o seguinte: nunca esquecerei o caso dun alcalde das Rías Baixas que me presentou nun acto cultural na Casa da Cultura desta guisa. Este é un arqueólogo, ou sexa, unha desas moscas cojoneras que nos paralizan as obras.
Eu limitei-me a contestar que o único que facía era contribuir a cumplir a lei. Dende aí queremos tenderlle a man a todas as partes actoras para chegar a acordos e consensos e seguiremos coas nosas follas de ruta e, por suposto, pois, cumplindo a legislación Vicente. Se non estamos de acordo con ela, pois intentaremos trocala como facemos coa Xunta de Galicia. Gracias. Bueno, pues ahora sí, nos va a hablar nuestra compañera Nieves. A ver si te puedes ajustar el tiempo más que nada para dar espacio al debate. Vale. Hola, bons días. Bueno, nada, primeiro agradecer ao Consello da Cultura Galega o de darme a oportunidade de estar aquí, a sección de Patrimonio e Bens Culturais, a Rebeca, que me meteu neste jaleo. Pero, bueno, é unha boa oportunidade porque facía moito tempo que non vos vía moitos de vos e iso xa creo que xa é un síntoma do que está pasando ca arqueoloxía profesional. Eu vou dar a miña visión desde o meu punto de experiencia personal e, ademais, bueno, vou a ser un pouco máis breve porque moitas das cousas que quería dicir xa dixestes vos un pouco. Entonces, bueno, un pouco para contextualizar, eu pensei que iba a ser aquí a máis veterana, que creo que sí, pero, bueno, vexo que ainda nos vamos resistindo e hai moita da xente que estades por aquí que traballamos ou que empezamos máis ou menos uns anos atrás. A primeira xeración. Pero, bueno, sí, eu creo que sí, a primeira xeración de profesionais. A ver se nos jubilamos como tal, porque ainda non hai unha primeira xeración de jubilados como arqueólogos profesionais. Bueno, pues esperemos que podamos jubilarnos. Bueno, eu traballo na arqueoloxía desde mediados dos anos 80, primeiro relacionada co Museo Arqueolóxico de Ourense, pero xa con traballos de campo, con contratos, xa con contratos dos contratos estes que eran INEN concellos, creo que se chamaban, nas excavacións, e despois pasei a ser autónoma pois fará 20 anos ou máis. Entón, bueno, sí que teño experiencia en casi todos os eidos de arqueoloxía e, desde logo, desde fai uns anos, desde que, como dice Matilde, desde o boom, a caída de... O sea, desde a caída do ladrillo, desde o fin do boom inmobiliario, pois a actividade é moitísimo menor. De feito, voume afastando un pouco do que é a arqueoloxía profesional e acercándome a outros sectores que vos comentarei un pouco, se me dá tempo. Bueno, como xa dixeches, Matilde, eu tiña uns datos aquí que son do CSIC, ademais, que entre 2009 e 2013, pois os postos de traballo relacionados ca arqueoloxía que se reduxeron no Estado un 66% e que pecharon o 42% das empresas, máis ou menos estamos nese... Non sabemos os datos de autónomos, eso é somente sobre empresas. Bueno, eu, ainda que me dedico tamén a outras cousas, pois, bueno, a verdad que con respecto a este mundo son bastante pesimista, incluso falei con algún colega máis estes días, e, bueno, penso que somos un colectivo bastante desfavorecido, bastante abandonado polas administracións, moi vulnerable, a precariedade laboral, a falta de financiamento, todo isto que xa o sabemos, a falta de proxectos. Pero, falando con outras colegas e tal, tamén me comentan a falta de incentivos e o desencanto profesional. Eu creo que a falta de traballo, a competencia entre nós mesmos e todo isto leva a eso, a un desencanto e por aí se van abandonando as profesións, non? Comentábame que, por exemplo, os traballos que se poden facer ahora mesmo son como autónoma, refírome sempre como autónoma e non como empresa con traballadores, sino que sempre estamos un pouco máis ailladas, non? Ainda que colaboremos con outras empresas ou con outros profesionais, creo que estamos máis ailladas e aillados. E decíame que facía traballos alimenticios, como antiguamente no cine, non? E que nin tan siquiera para eso a veces chegaba. Despois está
Vamos a ver. Bueno, isto neste caso, eu recordo fai unhos anos, cando aínda a arqueoloxía, digamos, o traballo iba ben, que escoitara unha entrevista con unha tal Sonia Braga, que é unha actriz brasileña, que foi bastante importante, que lle preguntaban que por que era actriz, non? E ela decía que, bueno, que era actriz, pero que podía ser tamén, ou que non había só que ser actriz, sino que había que ser actriz e arqueóloga, por exemplo, non? Iso é iso. Sí. E é que se me quedou grabado, é dicir, fai moitos anos, pero desas cousas que se che quedan grabadas, Eu non? teño unha compañeira de promoción da arqueoloxía que é actriz tamén. Bueno, aquí creo que hai varias que están facendo os seus pinitos, non? Hai outras que están sendo arqueólogas e cantantes. E, bueno, e tamén pode ser arqueóloga e viticultora, ou como eu, que tamén me dedico un pouco a outras actividades para, digamos, para manter as necesidades básicas, porque chegamos a un punto en que é casi imposible, non? Bueno, e nesta situación a que chegamos, pois penso que hai que facer un reparto de responsabilidades tamén. Desde logo, inclúome eu e inclúo a todo o colectivo de profesionales, non? Pero non só eso, tamén, hombre, unha gran culpa ten a crise, pero tamén é que nos colleu a mellor despreveñidos ou que non fixemos os deberes hasta ese momento. Tampouco somos os únicos desfavorecidos nesta crise, porque a maioría dos autónomos están na mesma situación, o que pasa que por o tipo de traballo noso, que é máis temporal, digamos, ou máis estacional, pois, e ao non estar organizados, pois creo que caímos máis profundamente, non? Xa digo que me inclúo ao colectivo inteiro, pero tamén a administración, creo que ten moi boa parte de protagonismo, e as políticas culturais que non se están facendo desde a administración en materia de planificación, etcétera, de difusión e de protección do patrimonio, co cual, pois, están xurdindo outra serie de personas que non son da profesión que se están encargando deso, precisamente. É dicir, hai aí unha sustitución de profesionales, digamos. Despois, tamén creo que xa alguén o nomeou un pouco por aí, é dicir, a falta de profesionalidade como colectivo. Non me refiro á formación técnica, senón un pouco á dignidade da profesión. E con isto quero dicir que somos unha profesión xoven, non? Pero tamén nacemos ou nos desenrolamos, e eu neso teño bastante experiencia, ao amparo de outros profesionais que teñen maiores trayectorias e influencias, que xa tiñan unha trayectoria profesional moi consolidada, como poden ser enxeñeiros e arquitectos, non? E iso, pois sí, que nos acarreou, creo que tamén bastantes problemas de, non sei, de estar sujetos a eles e aos seus criterios, e non aos nosos, impoñer os nosos criterios nas grandes infraestructuras, por exemplo. E tamén porque ou nos encorsetamos ou se nos encorsetou nun sector como o da construción, que creo que non ten moi pouco ou nada que ver cos nosos obxectivos de traballo. Despois tamén creo que nunca se nos ofrezou a oportunidade de facer unha arqueoloxía completa, o ciclo completo, é dicir, a financiación é a que é nos traballos arqueolóxicos, e en xeral non se financian períodos longos de investigación, de publicación e de difusión dos nosos traballos. Eso creo que tamén é unha eiva bastante grande, non? Despois, bueno, a deriva que comentabas, Matilde, a deriva hacia outros traballos, é verdad que agora está moito máis diversificado, pero eu, por menos, desde a miña experiencia, sempre fixen outro tipo de traballos, a parte de arqueoloxía, relacionados co patrimonio cultural, pero non só arqueoloxía, porque, bueno, fixen documentación, etnoloxía, todo tipo de traballos relacionados co patrimonio cultural, non? Sí, a diferencia, eu penso que antes era minoritario, non? Sí, e agora, sí, tendese máis hacia eses traballos e menos hacia outro. E, bueno, despois tamén quería decir que bueno, que eu, por menos, como autónoma, e que ademais vivo no rural, ou no campo, máis que no rural, vivo no campo,
pois non nos queda máis remedio que ser autodidactas, un pouco, non? Con isto quere decir que estamos metidas en compartimentos estanco, digamos, que non nos relacionamos entre nós, que eu boto de menos a formación continuada e a posta ao día en novos recursos, que ainda que te vayas enterando porque tes unhas destrezas, pero non é, por exemplo, os obradoiros que tiñamos fai uns anos no CSIC, no INCIPID, por exemplo, que axudaban non só a formación continuada, sino a relación entre nós e a saber que estábamos facendo cada un e a saber de outros proxectos, etc. Bueno, eu compatibilizo agora a profesión con outros traballos, que a veces non teñen nada que ver. A ver, aquí xa falastes destas cousas que teño por aquí apuntadas. E, bueno, e outra cousa que quero dicir é que cuanto máis, digamos que, poñendo nun gráfico, cuanto máis adelgaza a miña liña, a liña personal que me une aos traballos profesionais, máis engorda outra liña de outro tipo de iniciativas tamén que son voluntaristas e vocacionais, moitas veces, que están relacionadas cos movimentos cidadáns, co patrimonio cultural e ca arqueoloxía, que son, en primer lugar, por exemplo, colaboracións en proxectos territoriais cas universidades, neste caso ca Universidade de Vigo e en territorio na comarca de Monterrey, ca que colaboro. E despois, sobre todo, me estou dedicando e xa levo 2 anos aportando moito tempo e moito traballo a defensa do patrimonio, porque parece que o temos que defender os cidadáns ahora mismo, que, non sei se sabedes, que é o da Plataforma en Defensa do Castelo de Monterrey. A iso casi me estou dedicando últimamente, aparte do tempo que me leva, manteñerme para sobrevivir, digamos. En cuanto ao futuro, eu teño aquí apuntados uns cuantos apuntes, son pinceladas que supoño que teremos que encher entre todos para facer o cuadro, non? Simplemente pinceladas porque creo que é moi difícil, non? Eu teño apuntado, como decía Israel, máis unión, máis asociación, máis comunicación e máis cooperación entre nós. Intentar tamén desde o colectivo rebaixar a carga impositiva fiscal, eso non é cousa nosa, é cousa do goberno, pero creo que somos un colectivo máis de autónomos e que temos que defender a postura, por exemplo, as cuotas que vayan en relación aos beneficios, non? Porque o de pagar as cuotas ou ser un traballo estacional realmente é complicado, penso. Tamén teño aquí apuntado que hai que chegar a máis audiencias e con novas formas de divulgar e de comunicar, o da formación continuada que xa o dixen. Despois, en cuanto a buscar outros nichos de traballo, digamos, creo que non só hai que buscalos, sino que a veces hai que crealos, non? É un traballo longo e de anos, pero, vanse creando sinerxias e, por exemplo, teño experiencia na comarca de Monterrey que un pouco a partir da creación da plataforma e todo isto, hai unha efervescencia moi grande respecto ao patrimonio cultural e a arqueoloxía, é dicir, están surxindo iniciativas continuamente, conferencias, non sei que, é dicir, que a xente está moi interesada, non? Entón, creo que o de buscar os nichos de traballo, por exemplo, creo que hai 2 liñas que me parecen moi importantes, que por un lado son os concellos, e por outro, ainda que que forman parte dos concellos, as comunidades de montes. Creo que a maioría do patrimonio, sobre todo do patrimonio ben conservado e tal, está dentro desa administración, por un lado, do concello e das comunidades de montes. E neste caso, quero vos contar un caso, un caso personal, é dicir, non un caso, senón un traballo, unha experiencia que teño desde fai varios anos, que levo traballando nun equipo interdisciplinar cas comunidades de montes. Ahora vámonos a reunir ou vamos a crear unha empresa que se vai a chamar Azoreiras e está formada por un equipo xurídico, por un equipo documental de documentalistas de historia, por un equipo de enxeñería forestal e por arqueoloxía. Neste caso, desde logo, practicamos aquí a arqueoloxía do paisaxe porque é un pouco a experiencia un pouco trasladar a documentación histórica a paisaxe, é dicir, interpretar eses documentos e trasladalos a paisaxe.
E, bueno, é unha experiencia bastante gratificante, por iso digo, é outro dos nichos ou das formas de facer arqueoloxía ou dedicarse ao patrimonio. E, bueno, creo que bueno, o que decía, que tanto os concellos como as comunidades de montes, pois, sobre todo os pequenos concellos, que é precisamente onde hai máis patrimonio arqueolóxico e cultural en xeral, non teñen moita formación en cuestións de patrimonio. Entonces, creo que hai que facer unha labor decir, para crear ese nicho, para fundalo, para tal, creo que hai que facer unha labor de concienciación e de educación con eles que leva tempo, porque non saben por onde andan, pero con asesoramento e, por exemplo, cos fondos europeos, que hai moitos para estas cousas, creo que se poden ir creando aí nichos de empleo interesantes, ou de actividade arqueolóxica ou cultural interesante. E, bueno, xa doulle paso a Santi, porque creo que xa dixo o que quería máis ou menos decir. Gracias. Bueno, vou eu, non? Bos días a todos e todas. Agradecer tamén, como os compañeiros, ao Consello da Cultura Galega e, no meu caso, tamén en concreto a Rebeca Blanco, a invitación. E, bueno, a ver si isto resulta positivo, non tanto na busca de conclusións, porque supoño que non se chegará a ninguna conclusión, pero sí, polo menos, si pode abrir unha porta ao entendemento ou a colaboración ou como lle queramos denominar ao traballo conxunto entre todas esas vías que forman a arqueoloxía, porque, en definitiva, a arqueoloxía, aínda que esta mesa vai sobre a arqueoloxía chamada profesional, que é un término que a min tampouco, ou de xestión, que é un término que a min tampouco me agrada ou non me encontro moi cómodo. Creo que, ao final, a arqueoloxía é unha, independentemente de que haxa diferentes formas de facela ou vías para levála a cabo, pero, en realidade, a arqueoloxía é unha, non? A veces parece que a arqueoloxía de intervención é solo eso, solucionar problemas concretos relacionados con construcción ou con obras civís, etc., pero, ao final, a arqueoloxía é investigación. E investiga exactamente igual, ou así debería ser, un membro da universidade ou un centro de investigación puro e duro, pode ser un incipito, tal, como un arqueólogo profesional ou de empresa ou autónomo de campo, non? Ou así, ao menos debería ser, ou polo menos así o vexo eu. O subtítulo da miña proposta me puxeron aquí: miradas retrospectivas desde unha empresa de arqueoloxía cara ao futuro do sector. A verdade é que me gusta moito o título, non? Tamén digo que pouco podo aportar a maiores do que xa se comentou aquí. Comentaba Israel que el non ve un futuro apocalíptico, que algúns compañeiros da EGA si o veían. Non sei se se refería a min, porque eu si o vexo realmente mal. Probablemente tamén sea pola miña forma de ser e de ver incluso a vida, pero realmente o vexo bastante mal. Comentaba antes con outro compañeiro, veterano, antes de entrar aquí, que paradóxicamente vexo máis espacio hacia atrás, o tema das miradas retrospectivas, que hacia diante. Diante, realmente, ahora mismo estou vendo un muro. Quixera facer eso, un pouco de Pepito Grillo, aquí no colectivo, e vendo, seguro que vai haber xente que plantee propostas de futuro e de que isto ten saída. Eu quero
precisamente desde a miña experiencia, o que tamén comentaba Nieves, que, bueno, son casi, no meu caso, casi 30 anos de actividade, e parece que son moitos anos, realmente o son, pero eu tamén pertenezco, como decía Matilde, a esa prácticamente primeira xeneración de arqueólogos que saímos fora da universidade a traballar, e realmente é pouco. Son 30 anos, son moitos, desde unha perspectiva persoal, pero como actividade realmente é unha actividade nova e, sobre todo, tamén, como ben tamén apuntaba Nieves, se o comparamos con outros colectivos profesionais coas que, ademais, temos continua relación, sean arquitectos, sean enxeñeiros ou profesións técnicas similares, non? Insisto en ese persoal desencanto profesional e dentro dese desencanto creo que é fácil botar a culpa sempre ao outro, o de fora, en este caso a administración, que é algo que facemos habitualmente a sociedade, en realidade, non só o colectivo de arqueólogos. Pero creo que, efectivamente, como insisto, tamén comentaba Nieves, e incluso apuntaba Israel, e tamén creo que temos que facer unha reflexión e unha reflexión dentro do propio colectivo, porque creo que nós tamén nos temos equivocado bastante, ademais, en buscar solucións para os nosos problemas, non? E, en realidad, tampouco somos un colectivo tan amplio, pero parece que nos costa moito traballo facelo así. Eu, nestes 30 anos, pois non sei, a parte da EGA, previamente, pois non sei cantas reunións por activa e por pasiva asistín como colectivo, sin chegar nunca a ningún tipo de acordo. Si coincidimos nos problemas, ni siquiera si coincidimos nas solucións, porque nunca se aportaron esas solucións, ou polo menos teño esa sensación eu, non? Bueno, insisto, hai cantidade de temas que xa se trataron e a mellor é un pouco redundante volvelos a mencionar. Si quixera tamén facer fincapé en que o problema da denominada crise do ladrillo, creo que con respecto a nós non é só eso que nos afectou, sino que eu creo que a crise xeral, é dicir, se citou xa previamente esa falla de política cultural, non só dentro do ámbito do patrimonio cultural. En este caso non estou falando dos técnicos de patrimonio, podería facelo, pero en este caso non estou falando dos técnicos de patrimonio. Estou falando da política cultural, non? É dicir, a donde quere ir a Dirección Xeral de Patrimonio ou a donde pretende ir, se é que pretende ir a algún lado e non é simplemente un organismo para estar dentro de o políticamente correcto, non? É dicir, evidentemente, sería impensable que ahora desaparecer un organismo como a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ou algo parecido, ainda que non se denomine así. E iso me leva un pouco tamén a outro tema tamén recurrente que é, en este caso, a Axencia de Turismo de Galicia. Non se trata de atacar a ese organismo, a esa entidade en sí, sino que pasa porque hai esa falla de coordinación. Citouse aquí Pambre, eu fui o responsable arqueolóxico de Pambre, e digo incluso responsable, con todo o sentido que iso poida ter, non? E entonces, bueno, pues eso,
non creo que sea negativo incorporar ese apartado como novo nicho de traballo do turismo. Parece que é unha denominación despectiva, non? Porque pensamos nos guiris facendo fotos na catedral, non? Creo que hai se pode facer unha política de turismo activa e de recursos que incluso reflictan na propia investigación, non? O problema é que creo que a arqueoloxía en relación co turismo se está convertindo en algo parecido á arqueoloxía con respecto a unha vía de alta capacidade onde tes que solucionar un problema para que a vía poda pasar por aí. E digamos que a arqueoloxía é unha especie de, bueno, se vas a intervir en un BIC, pois lóxicamente ten que haber unha intervención arqueolóxica, pero para solucionar ese problema, non para que a información, a investigación derivada desa intervención reflicta no propio, na propia, outra palabra que non me gusta nada, outro término, posta en valor dese elemento. Creo que o elemento ten valor en sí mesmo, non porque nadie yo poña ou yo impoña, non? Bueno, máis cousas, o tecido industrial. Siento ser pesada, pero es que... No, e aparte, no, está ben, porque aparte, insisto que non vou a decir nada novo que non dixeran os meus compañeiros, non? Porque teño anotados... De feito, iso foi unha declaración propia de intencións, non levar nada estructurado, senón vir a falar por sensacións, non? E o que estou facendo. Bueno, precariedade laboral. Creo que é unha precariedade estructural, en realidade. Parece que a precariedade laboral é reciente. Creo que todos os que estamos aquí e que nos dedicamos a isto, esa precariedade laboral foi sempre así. Ahora, evidentemente, é máis dura, máis forte, tal vez, pero en realidade é algo, por iso o denomino estructural, endémica, ¿no? Prácticamente. Evidentemente hai que buscar alternativas. Esas alternativas ahora mismo, pues efectivamente, están encaminadas a, bueno, as novas tecnoloxías. A min non hai moito tempo unha empresa dedicada a estas cousas, pois, bueno, para crear portales de internet e estas cousas, pois se puxo en contacto comigo. Me parece moi interesante, a priori, pero o medo que teño é que se quede en eso, un mero instrumento de información. E, por favor, isto é unha paréntesis, non se trata de ser puros, non creo nas purezas e menos en estas cosas, non creo que sea nin máis puro, nin máis digno, nin máis indigno facer unhas determinadas actividades relacionadas co patrimonio. Non creo que unhas sean mellores nin sean peores. Por outro lado, tamén o tema das empresas, que é un pouco tamén o que a min me toca. Se fala de tecido industrial, non? Evidentemente, dentro do mundo do patrimonio cultural é absurdo utilizar ese término. E máis, incluso, nin siquiera me encontro cómodo co término empresa. Non porque o consideren nada despectivo tampouco ese término, para nada. Simplemente creo que non somos empresas. Unha empresa é algo máis. Ou algo diferente, non algo máis en canto a tamaño. Creo que somos un grupo de xente que nos xuntamos con un CIF para poder facturar, pero non hai, creo, unha estructura empresarial como tal. Non se pode reinvertir en seguir avanzando en materiales, en formación continua, que comentaba antes Nieves, simplemente porque os recursos que temos son para sobrevivir, única e exclusivamente.
eu estou falando pola miña empresa, pero creo hai outras xentes, está Luís e hai máis xente e poderá tamén, en todo caso, falar deso. Pero non vexo que haxa unha estructura empresarial como tal, non? Hai unhos medios que tú vas xestionando como podes e pouco máis. E despois, sobre todo, se o comparamos coa nova forma de facer que apuntaba tamén Israel, de moita xente nova. Me da un pouco de apuro, parezco el abuelo Cebolleta que estou dicindo que el peligro viene de la juventud. No, para nada. Pero probablemente porque o mercado laboral está así, hai que sobrevivir na jungla e tal. Unha compañeira, unha das miñas socias, dice que ve a nosa empresa como un dinosaurio, ¿no? En todos os términos. Non só polo tempo que levamos, sino incluso pola capacidade para moverse en certos ámbitos e pola forma de actuar en outros ámbitos. Bueno, non sei, nada máis, en realidade, creo que o mellor é abrir o debate e simplemente o que quixen mostrar é unha reflexión efectivamente moi persoal, mirando para atrás, porque insisto que cara adiante non vexo moita perspectiva, pero bueno, espero que solamente sea unha sensación. Gracias. O micro que... Simplemente, cando preguntedes agora, por favor, estamos en o streaming, que vos presentedes, a preguntar. Sí, xa o abreu Santi cando rematou. Entón, bueno, perdoade o papel aquí de vigilante de los tiempos, pero era precisamente para favorecelo, así que non me estendo máis. Xa temos unha primeira intervención e unha segunda. Quen lle pasa o micro? Ola, son Marco Antonio Rivas, arqueólogo municipal do Concello da Coruña. E, bueno, igual vou adiantar un pouco o que vou decir mañán. Comentaba a compañeira Nieves que tiña que facer un traballo de concienciación de cara á administración local para a protección do patrimonio arqueolóxico. É curioso que teña que ser unha empresa privada a que teña que concienciar a unha administración a cumplir a normativa. E tamén comentaba Santiago que un pouco a culpa é das empresas. Eu penso que a culpa, sobre todo, é da administración. A estas alturas, coido que non hai que facer un traballo de concienciación, senón que hai que cumprir a normativa. É dicir, o cumprimento da Lei de Patrimonio non é un problema, hai que cumplila, nada máis. En ese senso, hai que pensar si realmente a administración en estes momentos está poñendo todas as medidas ou ten os recursos suficientes para facer efectiva o cumprimento da Lei de Patrimonio. E se non é así, pois igual hai que pensar que quizáis un dos nichos de mercado máis importantes que ten hoxe en día a arqueoloxía é o cumprimento da normativa, pero o cumprimento estricto da normativa. A nova Lei de Patrimonio Cultural define unha serie de actividades arqueolóxicas, todas están ligadas a remocións de terras, exclúense, por exemplo, os estudios de paramentos. Eu penso que a actividade arqueolóxica en aqueles inmobles catalogados con un certo nivel de catalogación é importante un traballo arqueolóxico previo. Sin embargo, na nova Lei de Patrimonio, dentro das actividades arqueolóxicas non se contempla ese tipo de actividade. Entón, a diferencia da construción, que sí que perdeu un nicho de mercado, eu penso que no caso da arqueoloxía o nicho de mercado existe. O que pasa que non é necesario buscalo. Simplemente con que se cumpra a lei, probablemente moitos arqueólogos teñan traballo.
Marco non dixe que fora culpa das empresas solo. Evidentemente, máis que culpa responsabilidades, non se trata tampouco de, efectivamente, de botar culpas ou culpables. Simplemente estou falando de responsabilidades. Creo que tamén nós temos parte ou temos responsabilidade en que as cousas non funcionen moitas veces, non? Este era un tema que se me despistou, porque ademais Matilde e eu viñemos xuntos no coche e xurdiu isto a raíz dun comentario de outro colega que veo a decir eso. Si se cumprise a lei, o traballo, o mercado de traballo, a oferta de traballo sería moitísimo máis amplia. Aí estou absolutamente de acordo contigo. Despois, cousas como as que comentas, pois efectivamente, ao final, é o que eu decía, é solucionar un problema. Chegas, montas e te vas. Pero efectivamente, a arqueoloxía, e de aí o que eu comentaba ao principio, que a arqueoloxía, para min, a de xestión, é arqueoloxía, punto. Estás investigando. Non é só para solucionar un hueco de ascensor, senón intentar ir completando nunha cidade as pezas que conforman esa cidade na súa na antigüedade, etcétera, etcétera. Creo que, ademais, ti e máis eu en concreto temos falado moito deste tema, do tema da administración, das administracións locais, etcétera, etcétera. Incluso que haxa un cambio de goberno nunha administración local tamén vai a variar esa política o que esas leis se cumpla máis ou se cumpla menos ou incluso se intente desbordar esa lei para seguir ampliando ámbito e campo de traballo. Entón, era eso, era simplemente esa aclaración que non digo que sea culpa, sino que é responsabilidade efectivamente, pero creo que de todas as partes. Evidentemente a administración ten a capacidade, pero a mellor hai que estar máis encima dela. Como eu digo, a administración ten que ter as orellas sempre tesas porque detrás temos que estar enriba dela, non? Nada máis, era solamente ese apunte. David, pode contestar un momentiño? No, eu creo que me entendiches mal cando dixen que había que facer unha labor de concienciación. Non me refería a labor de concienciación de cumprir a normativa, senón a outro tipo de cousas. Decir, tampouco hai que diferenciar tamén os concellos rurais de Ourense, por exemplo, do interior de Ourense, dos concellos como Coruña ou as cidades, non teñen nada que ver. Os xestores dos concellos pequenos pois non teñen nin idea nin de arqueoloxía, nin de patrimonio. Referíame a asesoralos en cuanto ao que teñen no concello. E para iso tamén se me olvidou decir que se hai arquitectos en todos os concellos, inda que sean ben pequenos, ou, por lo menos, nas mancomunidades, por que non hai un arqueólogo? Porque sería a forma de facer unha planificación integral e facer algo sostible, sea de actividades turísticas ou do que sea. Quería dicirche eso, que non me refería a asesoralos en cumplir a normativa, senón en ver, o sea, asesoralos en cuanto á explotación dos seus recursos ou da ordenación. Pedagogía del patrimonio. Sí, é o que quería decir. É que incluso en relación con ese complemento da lei, sabemos que hai planeamentos que están aprobados onde se obriga a presencia de un arqueólogo para informar e non hai. E eu sei de algún caso na provincia de Pontevedra que se están remitindo os concellos pequenos precisamente a Diputación porque hai un arqueólogo na Diputación a ver se pode solucionar o problema. Efectivamente. Entonces, eso é un elemento, ¿no?, para ese cumplimento da lei, por exemplo. E o que pasa é que isto tamén ten outras derivadas, falando da precariedade laboral, que en que condicións están traballando moitos dos técnicos arqueólogos municipales a través de pseudocontratos ou de asistencias técnicas, bueno, daquela maneira, ¿no? Vamos a darle paso. David. Gracias. Ben, eu son David Barreiro. Bueno,
Este tema no que estamos agora me parece bastante interesante, a cuestión do grado de cumplimento da legislación. Creo que é fundamental e tamén me leva a unha primeira reflexión que quería facer, que tamén temos que intentar deixar un pouco de mirar sempre das fronteiras para dentro e darnos conta de que isto está pasando en todas partes. É dicir, a crise da arqueoloxía non é só unha cuestión de Galicia e o problema do cumplimento da legislación non é só un problema da administración do patrimonio en Galicia. Entón, bueno, quizáis unha primeira maneira de explorar o que pode estar pasando é ver que hai por detrás, non só supostas incompetencias ou falta de recursos na administración ou que sexa, sino que realmente é unhas incoherencias a nivel de legislación e a nivel da realidade material, económica, que o que desvelan son contradicións dentro do propio sistema, non? Esa é unha vía para explorar. De todos modos, isto, bueno, me leva a unha cousa que quería dicir en relación co último que falou Israel, que eu quero moito Andrés, creo que non está, é a persona que me iniciou na arqueoloxía, teño moito cariño, pero discrepo totalmente desa frase co que acabache o discurso de que pozar nos cementos non é un dereito. Eu penso que sí, precisamente todo o contrario. Pozar nos cementos e o acceso á cultura é un dereito humano. E creo que esta é unha das claves coas que temos que traballar. Como facelo? O sea, que temos que facer nós, os arqueólogos, aí? Como facer que a xente poida acceder á cultura e ao patrimonio? Como podemos facer que a xente saiba o que é arqueoloxía, o que é escavar un xacemento? Por que producimos coñecemento facendo iso? Porque o patrimonio é de todos. A administración somos todos, tamén é outra das cousas que quería decir. Estamos sempre falando do que fai a administración ou non. A ver, o problema é que a administración somos todos. Se sempre nos dedicamos ao noso, a excavar ou a non excavar, o sea, sempre miramos para a nosa profesión, nos olvidamos do nivel político da nosa profesión. Penso que a participación nas políticas patrimoniais, que todos os ponentes fixeron fincapé niso, é fundamental tamén. Entón, está moi ben que eses consensos técnicos, metodolóxicos, como había antaño, que realmente sí que se abandonaron, como decía Nieves, é bo recuperalos, pero penso que eso hai que ampliálo e hai que empezar a falar de políticas patrimoniais. E participar na política patrimonial, non esperar que veñan os políticos precisamente a facer as leis para despois queixarnos de que as leis están mal feitas. Non? Ben. Bueno, non me quero estender, porque seguro que hai máis intervencións, así que o deixo aquí. Sí, bueno, non sei. Un comentario, unha pregunta, unha reflexión. Sí, tú tienes algo que decir? Pero a xente enténdeme ben, incluídos os arqueólogos, entendemos que a arqueoloxía non é só retirar estratos. A ver, ¿qué? Bueno, non, digo que non digo a xente, cando digo a xente tamén meto o grupo dos arqueólogos, o metíamos a todos, non. Isto por ter unha carreiriña non te diferencia dos demais, non, a todos. Teríamos que velo, non. A frase está ben, enténdela perfectamente, David. Sí, bueno, eso penso que estamos todos bastante de acordo porque a nosa profesión depende diso. O sea, non é unha regalía ou que de repente nos demos conta que o público somos todos, os bens son de todos e de nadie, e que a supervivencia da nosa profesión pasa porque o público a demande. Senón, o que non demanda o público non está no mercado e non existe. Exactamente. Entón, pasa en grande parte por iso, eso sabémolo. Pero penso que tamén hai que facer moita labor de pedagogía previa, aínda que Marco Antonio nos decía que nos concellos non había que facela, senón que o que teríamos que facer era aplicar a lei. Eu penso que falta moita pedagogía para que a xente non teña nada máis que a opinión que ten do patrimonio arqueolóxico a través da prensa.
ou a través do xacemento que ten no seu entorno inmediato, sino que a xente necesita ter unha visión xenérica, xeral, do conxunto do patrimonio de Galicia, penso eu, para poder opinar se despois é necesario excavar o seu xacemento que está na súa parroquia, ese tipo de cousas. Claro. Non sei se darche paso por alusións, se é rápido, porque se non teño xente esperando. É rápido? Pois sí. Pasa ya... O problema é que o 80 ou 90% da actividade arqueolóxica que se fai en Galicia está ligado á obra pública. Eso é un negocio. Non é difusión patrimonial, socialización do patrimonio. Eso é un negocio, con todo o que implica o negocio. Entón, eu coido que a administración, os concellos, as empresas, debe tutelar o efectivo cumplimento da Lei de Patrimonio. Por outro lado, eu referime os concellos teñen a obriga de conservar o patrimonio do seu término municipal. Sen embargo, a día de hoxe, nos orzamentos anuais, como xeralmente os traballos de conservación van en gastos correntes, descoñecemos o que inviste cada concello na conservación do seu patrimonio. Entón, algo tan sinxelo, mellor, como exixir aos concellos que fagan explícito o investimento que van a aplicar na conservación do seu patrimonio, pois sería suficiente para que cada ano os concellos garden unha partida para abordalos patrimonio arqueolóxico ou cultural. É dicir, eu penso que se ben hai un control sobre a actividade arqueolóxica por parte da administración que fan os promotores e as empresas, tamén debería facerse efectivo cara aos concellos. Sí. Pásaslle, por favor, a Rebeca, que ten pedida a palabra. Despois vai Felipe Criado, despois vas... Xurxe. Grazas. Eu, vou saltar un pouco, desviarme do tema este, sobre todo porque están saindo temas que eu creo que deben tratarse tamén na mesa, non lembro se mañán ou esta tarde. Eu quería facervos unha pregunta, pero antes delo unha pequena reflexión a raíz do que comentou Marco antes sobre a Lei de Patrimonio, porque me afecta directamente, que non inclúe o tema dos estudos integrais dos edificios históricos. Hai pouco, noutras jornadas, saiu o debate, brevemente da lei. Creo que foi Felipe, dixo que esta lei nacía bella, esta lei nace para cambiarse. Pois, un das cousas é esta, é unha lei excluinte, e mentras noutras comunidades autónomas se está incluindo novas prácticas que se van facendo, aquí seguimos deixándolas o libre decisión ou a responsabilidade dos técnicos da administración. Simplemente apuntar isto. E a pregunta que vos quería facer un pouco polo obxectivo da mesa, porque saiu bastante nela, está en relación coa necesidade de establecer consensos ou de acadar consensos dentro do colectivo e dentro da profesión. A mí me sigue chamando a atención que, por eso un pouco a mesa, as jornadas o discutimos moito se facer algo moito máis heteroxéneo, se facelo por bloques temáticos e ao final optamos por unha maneira clásica, por bloques temáticos, porque reflicte a realidade. É dicir, seguimos funcionando por bloques temáticos. Nese caso, cando facemos colectivos, seguimos facendo colectivos de profesionais, de investigadores, académicos, de non sei que, e non nos mezclamos a hora de tomar decisións. A actividade arqueolóxica nos afecta a todos, nos afecta como profesionais, nos afecta como investigadores, nos afecta como docentes e debemos tomar decisións de forma conxunta. Entón, a pregunta é por que considerades que como colectivo non somos capaces de acadar consensos? Mira, o tema do consenso pensaba extractalo xa como a primeira conclusión desta mesa, non?
Pero o tema que falas de o que es temático, sí que non o vexo tan claro porque eu precisamente nesta mesa estamos xente que ao longo de nosa vida nun momento foi un tipo de arqueólogo, logo outro, logo volve a ser un, logo volve a ser outro, entón digamos que todos somos un. E despois a pregunta que por que non acadamos consensos, eu penso que claramente porque o negocio é pequeno e porque o prestixio que se xoga é grande. Eu, pola miña situación familiar concreta, conozco ben outros ámbitos de profesións coas que nos relacionamos e que saliron aquí, como a arquitectura ou a enxeñería, teñen unha unión moi clara cara a obxectivos comuns. Son capaces de poñerse de acordo en obxectivos mínimos porque saben que ganan, parece ser que non está de acordo. Bueno, eu estou falando en concreto o que veo no tema da enxeñería. Evidentemente, hai disensos e non hai un pensamento único. Eso sería imposible. Pero cando se trata de... Eu penso que cando se trata de conseguir algo, sí que hai unha unión máis clara. Non sei, por exemplo, vou poñer o exemplo da Cidade da Cultura. Cando se edificou a Cidade da Cultura, o colectivo de arqueólogos, de arquitectos, tivo accións moi claras en contra, públicas, etcétera. Que fixemos, por exemplo, os arqueólogos? Protestamos porque se invertiran as cantidades astronómicas de diñeiro que se meteu ali en contra de en favor de, en lugar de outras inversións que serían máis útiles. Non. A ese tipo de cousas me refiro, que somos incapaces porque eu penso que non vemos negocio. Esa é a miña resposta particular. Entón, digamos que cada un de nós fai unha huida hacia adelante como el PP, así, literalmente, buscando como podo sobrevivir, xa non estou pensando no próximo ano, sino nos próximos meses. O ano que ven, año nuevo, vida nueva, Dios dirá. Eso non, penso que non nos leva a ningún lado, precisamente porque non hai negocio. Pero, bueno, é a miña opinión particular. Sí, falo. Nada, eu creo que hai unha cuestión clara. Primeiro, efectivamente, que non é unha actividade tan bella como nos pensamos, é unha actividade nova. Quero decir que todavía, aínda que parezca mentira, nos estamos axustando ou reaxustando. E despois creo que hai un problema que é o propio nacemento desta actividade, que foi un pouco como dun día para outro te tes que adaptar a unha serie de circunstancias. E, efectivamente, nunhas condicións, nun ámbito moi pequeno, precario, donde, ao final, é un pouco sobrevivir, non? Sin pensar un pouco nos demais e sin pensar que os demais están na mesma situación. Eu en algún momento pensei, sobre todo a principios deste século, que a entrada de xente nova con outras perspectivas, incluso de formación e profesionais, iba a cambiar isto. Sinceramente, eu pensei. E que, ademais, nos iban a dar unha boa lección a xente que levábamos máis tempo. Pero non vin que eso, e non creo que sea unha cuestión que levemos no ADN os arqueólogos, evidentemente. Conclusión a túa pregunta, sinceramente non o sei, pero creo que é un problema estructural. De nacemento da propia actividade, por un lado,
e que ademais tamén tal vez é que levemos menos tempo do que realmente pensamos, non? Entón, non sei. Non o sei. Felipe Criado tiene la palabra. Hola, bos días, Felipe Criado. Eu quería seguir por aquí, despois voltar rapidamente tamén a intervención anterior de David. Pero antes de nada, deixademe, por favor, felicitar e agradecer ao Consello da Cultura Galega por ter creado este espazo de debate para todos nós aquí. A ver, eu quería efectivamente seguir co tema que estamos todos a comentar. Hubo unanimidade entre todos os que estades na mesa, e esa unanimidade foi en parte xa replicada, afirmada desde as intervencións anteriores, de que temos un problema tremendo de desunión, que eu aínda diría que é maior que desunión. É un problema de prácticas caimitas moi enraizadas na arqueoloxía galega que non podemos seguir manteñendo porque son totalmente suicidas. Como se pode correxir isto? A ver, o problema para correxir isto realmente é crear comunidade. E unha comunidade se crea baseada na confianza mutua. Entón, o problema real que temos aquí é como se crea confianza mutua nun entorno científico, técnico, profesional. E isto é un tema que está debidamente estudado, ou bastante ben estudado, pola xente que traballa neste tipo de cuestións. En comunidades científico-técnicas profesionais, a confianza basease, para empezar, en compartir modelos metodolóxicos estrictos. É dicir, en ter estándares profesionales sobre os cales todos nos sentamos recoñecidos e podamos crear confianza no traballo que está facendo o compañeiro ou compañeira. O primeiro que nos teríamos que preguntar é se estamos a facer isto na arqueoloxía galega. A segunda condición básica en comunidades científico-profesionais para construir confianza mutua é compartir tamén modelos interpretativos, conceptos, formas de ver as cousas ou formas de pensar. Tamén teríamos que preguntarnos se isto estamos a facer. Agora volvo un momentiño rapidamente á intervención anterior de David, en parte para apuntar o que pode supor crear precisamente formas de pensar comuns. É certo, creo que Marcos puso totalmente o dedo no problema, que o cumprimento da lei e a labor de tutela que pode facer a administración concebida, como ben dixo David tamén, nun sentido ampliado no que todos somos administración, pode efectivamente permitir que se siga potenciar o mercado técnico profesional. Isto é totalmente certo, creo que isto non ten volta, é así, pero non chega. Non chega, e isto me devolve a parte dos temas que estivo comentando antes Israel, non chega porque a mí me gustaría recordar algo que sabedes moitos de vos. Parte dos problemas que temos, vou acabando, parte dos problemas que temos non son específicos da arqueoloxía galega, están a ocurrir en toda a arqueoloxía europea e teñen que ver coa decadencia, coa crisis do modelo de arqueoloxía comercial que se construiu despois do Convenio de Malta. Este modelo está en crisis en toda Europa e está en crisis, o diagnóstico tamén é clarísimo, está en crisis porque o excesivo celo co que mantivemos a necesaria conservación do patrimonio por imperativos legais e tamén por intereses corporativos para propiciar a constitución dun mercado profesional, arrosou fora do patrimonio público. E cando perdemos o favor do público, perdemos o favor de os sectores que poden de verdade falar por nós e reclamar o traballo. Entón, claro que temos que pedirlle á administración que faga cumplir a legislación. E se se fixera cumplir a legislación boa existente en Galicia, ou esta fora mellor, e terá que ser algún día cambiando a lei recentemente aprobada, evidentemente se abrirán e manterán entornos de actividade comercial e profesional ricos, pero non chega. Paralelamente temos que abrir as portas para traer de novo de voltas ao público, ser que ele sexa o principal abogado, o protagonista da nosa actividade. Traer de voltas, estuvo algunha vez connosco? Bueno, eu penso que temos que empezar por aí. Pero bueno, ten a palabra Xurxo. Mirade, como se vai facendo tarde e teño varios turnos de palabra, se vos parece, dou por pechada a mesa con esta... Alguén máis que esta última
solicitud de palabra que se me acaba de facer. Dígovolo porque teño todavía 3 persoas máis e vamos sobre tempo. Non sei a coordinadora xeral que opinará sobre o resto da mesa, se lle parece un... Vale, pois entón contigo pechamos a... Sí. Pero teño 2 persoas antes. A seguinte, Xurxo Constela, ten o turno. Bueno, entón, a ver si podo ser breve. Ben, eu sou Xurxo Constela, son tamén destas xeracións de arqueólogos como Santi, como Nieves, que levamos máis de 30 anos de profesión e, efectivamente, podemos ora mirar con perspectiva os fallos que tivemos no pasado e como funcionou isto anteriormente, non? A miña vida laboral, cando vou á Seguridade Social, se mide por metros, literalmente, non estou facendo ningunha metáfora, e co tempo me vin abocado de traballar de forma asalariada en empresas, que traballei para as empresas, pois non para todas, pero para as empresas máis grandes de Galicia en arqueoloxía, pois me vin abocado tamén a facerme empresario. Bueno, eu son socio de Israel e formamos parte da EGA e loitamos polos intereses que nos, vamos, polo noso estatus laboral, por así decirlo, non? Certamente xa vivimos unha época nos anos 80 onde se traballou de forma voluntaria. Eu, sinceramente, traballei moi pouco esa experiencia porque recordo esas intervencións onde os estudiantes íbamos e acudíamos ás excavacións arqueolóxicas pois para facernos un currículum e, por que non decirlo, porque nos interesaba figurar para que logo as empresas nos contratasen como personal técnico, etcétera, etcétera, non? Cando empezamos a discutir o primeiro convenio de arqueoloxía de Galicia, se formou unha asamblea de traballadores a partir da CIGA que nos fixo pois ver un futuro pois un pouco viable en todo isto, non? Pois cando se xuntan dous arqueólogos, como tamén contestando a Rebeca, non, de antes, non é para meterse puñalada solo, non? Que de repente se convoca a Arqueoloxía de Galicia e a CIGA se sorprende porque acuden máis de 100 persoas a esas asambleas. Entón, claro, de repente se ve que pode fructificar algo que poda crear un marco xurídico onde efectuar a nosa actividade. Unha actividade que, por outra parte, cada vez se vai facendo máis tecnolóxica e máis complexa. E isto o digo porque para valorar as nosas titulacións. As nosas titulacións que nos costou anos de traballo e anos de experiencia pois que fructificasen. Como non vamos a estar a favor da arqueoloxía social? O sea, que é absurdo. Todos facemos arqueoloxía social. Eu traballo, como quen dice, para o inglés o 200% do meu tempo. Facendo andainas, facendo salidas co monte, traballando con comunidades de montes, traballando con asociacións culturais. Eso é arqueoloxía social. Pero eso non é compatible con que veña xente de fora a traballar sustituindo a persoas que traballaban antes asalariadas e que mantiñan familias enteiras traballando eso. O sea que, baixo o meu punto de vista, sí é verdade que hai moitas vagas que hai que salvar, por descontado o objetivo da arqueoloxía é un objetivo social, sin ninguna dúbida. Se non estamos traballando para difundir a nosa cultura e a nosa historia, pois é que non estamos facendo nada. E isto, bueno, pois son reflexións que quero deixar así. Tamén moitísimas gracias a Rebeca por organizar estas charlas. É unha mágoa porque eu non vou poder estar en moitas máis e sí que me gustaría moito participar nisto. E tamén emplazo a xente para que veña tamén as nosas reunións da EGA e veña tamén as reunións das asambleas de traballadores e, polo menos, que a xente se faga máis partícipe e forme parte e quera tirar do carro para que isto salga adiante e que salgamos desta precariedade e dese futuro tan negro como que veía Santi, que eu tamén o vexo así, desde logo. Vale, moitas gracias. María José Bóveda tiene... Perdoade que non fagamos moitos comentarios porque xa non serían respostar, senón... Hola, son María José Bóveda. Sobre o que se estaba falando antes, a pequena discusión sobre o de fozar ou non fozar, eu creo que hai un problema que é un malentendido sobre a palabra fozar. Fozar é escarvar sin xeito, é chegar a un sitio e facer un burato, é cargarse todo o que ten ese xacemento para sacar o tesouro.
Eu non creo que David este de acordo con que calquera podeira fozar un xacemento. Xa o falamos despois, non vamos a entrar aquí nunha discusión. Ese é o problema. Quen pode facer arqueoloxía? O sea, que é arqueoloxía? Non vamos a entrar en cuestións tan complexas, sino algo como realmente que entendemos, que cousas mínimas se deben de requerir para que se poda traballar nun xacemento arqueolóxico, para que se retiren estratos sin xeito, como decía antes Israel, vale calquera. Para facer arqueoloxía, creo que non. Esa é a pequena diferencia. Non creo que calquera este capacitado para chegar a un xacemento e escavalo. Creo que para facer ese tipo de intervencións necesitas uns coñecementos mínimos, porque nós non queremos sacar o tesouro, nin queremos sacar o bonito, nin queremos deixar a vista un xacemento. Queremos sacar información dese xacemento. E se non conseguimos eso, non estamos facendo arqueoloxía. Por máis que a xente se emocione, e veña, e todo o pobo chega a xacemento e fagamos unha festa, e todas as cousas que se nos podan ocurrir para atraer a xente cara a arqueoloxía. Non a estamos atraendo cara a arqueoloxía, estamos atraendo hacia o turismo folclórico. Se a queremos atraer cara a arqueoloxía, temos que facer outras cousas, e sobre eso creo que temos que pensar. Moi ben. Era unha reflexión tamén. Bueno, eu, con independencia de que conteste Israel, solamente unha cousiña moi breve, que Felipe contestounos en parte dicindo que temos que ter unha visión compartida que parta da confianza, esa confianza está basada nos modelos, o tema ven por aí. Entón, precisamente estas xornadas eu penso que para empezar a crear confianza o primeiro é vernos, debatir, falar antes de empezar a compartir. Isto, sí, é así, eu penso que o primeiro. Estas xornadas van nese sentido. Non me enrollo máis. Bueno, eu un pouco reafirmar o que di Mariajo. Eu antes lín unha cita exactamente, dixen a palabra fozar. Entón, para que se entenda ben, eso non é retirar estratos con metodoloxía arqueolóxica. Entón, a frase hai que lela como foi pronunciada. E entendemos que a arqueoloxía, sobre todo, é investigar e difundir, por suposto. Pero tamén nos preguntamos moitas veces se a arqueoloxía só consiste en retirar eses estratos, sexa con metodoloxía ou sin eles. Nós entendemos que non, que hai moitos tipos de arqueoloxías que se poden facer. Pódese traballar desde a arqueoloxía social de moitos traballos como os que citei ao principio. Hai moitísimos parques eólicos que se fixeron por Galicia adiante, infraestructuras de todo tipo, e poderíamos, por que non podíamos revisar todos eses traballos e achegarllos á xente, ás comunidades? Sin ter por que pedirlle unha solicitude á Dirección Xeral de Patrimonio para que nos den unha autorización a excavar. Ahora sí utilizo a palabra excavar. Nada máis. Bueno, para rematar, ten a palabra Iago Seara. O turno Moitas a quenda gracias. de intervencións. Bueno, ante todo, decir que moita xente, bueno, algunha xente aquí do Consello de Cultura Galega estaban moi empenados en que se continuaran estos espacios e estes tempos de reflexión sobre o patrimonio e, en concreto, sobre o patrimonio arqueolóxico, non? Simplemente recordar o tema de infraestructuras e patrimonio cultural, que foron as xornadas que agora estamos a traballar, quizáis para final deste mes ter aquele informe derivado daquelas intervencións. Pero, bueno, eu penso que a veces hai que desestructurar un pouco as cuestións para poder artellar unha nova comprensión destes problemas, non? E eu non me quero esquecer, e, polo tanto, quero trasladalo, de que o obxecto da arqueoloxía, bueno, está aí, pero é un obxecto moi crítico e, sobre todo, moi frágil. E crítico no sentido que entra ca propiedade privada. E entra en fricción con dous temas moi importantes. A propiedade cultural que se adquire por os medios de fidelización cultural con ben, sexa cal sexa, que é un patrimonio cultural, é unha propiedade cultural con outra propiedade dos, digamos, administracións que pongo por diante, ou ben persoas que teñen dereitos catastrais que entran en conflito, non?
E dende aí surxen distintas interpretacións e intensidades sobre o que é a propiedade cultural e o que é a propiedade privada ou catastral. E aí non se poden esquecer e desviar tantos arqueólogos, e no seu caso, en arquitectos, os arquitectos e os enxeñeiros. E habrá posicións que estarán. Entón, e isto é a sociedade. E, por lo tanto, se a sociedade ten aquí estes conflictos entre sí, esas divergencias, como non vai ter unha expresión desa sociedade que é a arqueoloxía ou que é a arquitectura? E xa como eu coñezo moi ben a miña profesión de arquitecto e, sobre todo, a miña relación institucional ca arquitectura. Fui moi xoven secretario do Colegio dos Arquitectos de Ourense, secretario do Colexio de Arquitectos de Galicia e realmente pasei por todas esas fases de coñecemento. E desde a administración coñecín tamén aos enxeñeiros e arquitectos. Non son diferentes a situación dos arqueólogos con respecto ás súas coincidencias ou non coincidencias, divergencias ou non divergencias. Para máis escaso, un gran colexio como arquitectos que foi unha ferramenta importante no cambio de réxime despois da Constitución e antes da Constitución preautonómica, no Estado preautonómico, os arquitectos xogou un papel importantísimo en esta fase de transferencias políticas ou diferencias políticas, na transición. Que é o Colexio de Arquitectos agora? Nada. Nada. Por lo tanto, realmente é un simplemente feito de colexiación profesional que ten realmente aí uns servicios e nada máis un paso obligado que é o visado de proxectos. Pero unha pregunta, eso é dende a crisis, o sea, dende o 2008 ata ahora ou xa se viña viña pergeñando de antes, non? Unha crisis da propia profesión e tal. Por qué? Porque non hai esos elementos aglomerantes, falando en términos de hormigón armado, ou de temas de morteiros, etc. ¿no? Por lo tanto, é iso que a situación hai que ver desde estes puntos de radicalización. E volvo a dicir, o obxecto é un obxecto moi crítico e é un obxecto moi delicado, non? E, por lo tanto, pues aí temos que buscar as raíces deste asunto. Entonces, que pasa? Pues seguramente que pasa por esos temas de pedagogía ou collendo experiencias republicanas na última república, pois as misións pedagógicas, é dicir, que non é nada baladí e nada despreciado. E nada máis. Quero recordarlles un pouco, porque está implícito, de que estas jornadas foron moi intensamente traballadas, digamos, buscadas, e participaron xente importante da sección, non? Que non nos lembramos, nos queremos lembrar deles, non? Como Teresa Nieto, como Pejerto, como Carlos Nardiz e, bueno, algúns máis, e que realmente foi un interés moi interdisciplinar de que isto se pergeñase e que se tuvo en conta unha cuestión moi importante, que toda a familia, como todas as familias ten moitos diversos membros e moitos persoeiros, que xemos representar aquí. E creo que estamos representadas en todas as mesas que se establecen. Moitas gracias. Mati, podo Sí. simplemente que ven a colación do que acaba de decir Iago Seara e incluso tamén do que comentaba Felipe Criado. E é un concepto que tamén tiña apuntado como outros decenas, que é o recoñecemento social da actividade, da nosa actividade. Creo que a diferencia, a pesar dese tamén certo pesimismo que Iago Seara acaba de decir con respecto á súa actividade, a arquitectura, os arquitectos sí teñen, creo, considero un recoñecemento social. Un certo recoñecemento social, ou polo menos algúns deles, é xente coñecida, non? No caso da arqueoloxía, creo que somos seres moi anónimos, que é unha actividade que está oculta efectivamente á sociedade, e aí sí estou totalmente de acordo co que non só Felipe, sino o propio Xurxo, ou creo que todos estamos de acordo en que hai que visibilizar e facer visible a nosa actividade. A mellor o problema ou a cuestión está en como facemos eso visible, pero tamén estou de acordo con Matilde cando lle decía Felipe, en algún momento, teño anotado aquí, perdón,
estuvo público con nós, eu creo que sempre o público estuvo sempre fora da nosa actividade. Si pode facer, bueno, é moi recurrente, supoño que todos os que estamos aquí, cando tú dices, te identificas como arqueólogo, pois 2 ou 3 de cada 10 personas que te presentan como arqueólogo dicen, yo quise hacer arqueología. Efectivamente, supostamente unha actividade máis relacionada co romántico e ca idealización de certas cousas, pero que non ten un peso dentro da sociedade real, non? Bueno, nada, era simplemente unha reflexión. E xa unha penúltima cousa tamén con algo que comentaba Felipe que para min é importantísimo e en realidade o apuntou tamén Israel. Eses estándares de calidade metodolóxica ou de como actuar, non? Creo que si se intentaron pola nosa parte casi como un código ético e si intentamos falar ca administración, porque efectivamente a administración con respecto a certas cousas como son os elementos orzamentarios, presupostos, etc., realmente non poden decir nada, pero sí poden decir a cumplir unhos mínimos niveles de calidade. E eses niveles de calidade moitas veces están relacionadas, non sei se por sorte ou por desgracia, cos orzamentos, non? É dicir, tú non podes facer determinadas cousas que para min agora nas intervencións arqueolóxicas, sobre todo relacionadas, bueno, pues, por suposto, con arquitecturas, son esenciales, que é o que comentaba Rebeca, non? Pues desde os estudios integrales de arquitectura, etcétera, etcétera, e que non se están cumprindo, pero ni siquiera, efectivamente, nesa asencia de turismo que antes decíamos, e Rebeca tamén sabe do que falo. Bueno, nada máis. Ya, temos que pechar a mesa. A min gustaríame apuntar unhas conclusións moi longas, pero non o vou facer porque ademais van a seguir outras mesas. Solamente destacaría os 3 ou 4 puntos que eu considero que, bueno, que foron máis repetidos aquí. O primeiro de todos, por suposto, a falta ou de unión do colectivo ou de consenso, que eu penso que, ao final, o que delata é que, como decía Santi, en grande parte a novedade da profesión, a falta de, digamos, de nicho de actividade, e que, bueno, contra elo o único que cabe é eu penso que a conversación e compartir unha visión mínima. Penso que temos que lograr compartir unha visión mínima o mesmo que definir algo máis a profesión, que en resposta en parte ao comentario de Mariajo. Eu penso que todas estas cousas, tanto como a confianza, pasan pola conversación. Facer cumplir a legislación, que era non solamente un comentario do compañeiro Marco Antonio Rivas, sino da Asociación Profesional de Arqueólogos. Despois gustaríame destacar un comentario que solamente apuntou Nieves, pero que eu penso que reflexa moi ben a nosa situación, que é a arqueoloxía neste momento, a arqueoloxía profesional como actividade complementaria, igual que o turismo rural. Actividade complementaria para sobrevivir. Estamos neste punto. Arqueoloxía como actividade complementaria, pero non principal. Simplemente, xa antes de rematar, gustaríame darlle as gracias a Iago en nome da institución, non solamente por aloxarnos, sino polo interés que puxéchedes nas xornadas tanto a Iago como a Rebeca, e ti que nos dís que foi un tema traballado por todas as familias dos diferentes ámbitos do patrimonio, pois alégrome de verdade que así sexa. Que a arqueoloxía non solamente sexa un tema de ocupación e preocupación nosa, sino do todo o colectivo da cultura. Nada máis.
Damos por rematado.